Acabamos de ter unha entrevista co Comité de Empresa da Radio Televisión Galega. Eles nos expresaron a súa preocupación en torno ao debate da nova lei que se está a tramitar no Parlamento sobre os medios públicos, a súa preocupación polo texto que en este momento, digamos, está acordado por Partido Popular e Partido Socialista, e nos transmitímoslle que o Bloque Nacionalista Galego manterá as súas enmendas en este debate, e tamén aproveitamos para comentar que invitamos os demais grupos políticos, bueno, pois a apoiar enmendas nosas que si van dirixidas a garantir o carácter público da Compañía de Radio Televisión de Galicia. Nos creemos que sempre, pero agora máis no contexto no que estamos a vivir, é necesario un medio público galego, libre, e polo tanto que a Compañía de Radio e Televisión de Galicia sexa un medio de comunicación plural, non o servicio do goberno de turno, que procure información veraz. Vivimos tempos complicados, naturalmente, donde, en fin, na defensa dese carácter público da Compañía de Radio Televisión de Galiza están a participar centos de traballadores e traballadoras manifestando a súa opinión públicamente, e para nós, dende logo, pois non é de recibo que persoas que deron a cara, que dan a cara precisamente en defensa dese carácter público do medio, se vexan represaliados en este estado de auténtico novo macartismo que impulsa o Partido Popular do señor Feijó. Nos estamos absolutamente convencidos, bueno, nos e calquer demócrata, ¿no?, que sin liberdade de información non hai libre decisión dos cidadáns, e sin libre información non hai democracia. Nin de ninguna maneira pode haber democracia sin libre información. E estando como estamos en tempo de eleccións, nos, desde logo, o Bloque Nacionalista Galego defende que tanto na Compañía de Radio Televisión Galega como na Televisión Española en Galicia, na Radio Televisión Española en Galiza, debería haber debates públicos entre as forzas políticas galegas en torno a este debate que nos traemos, o debate electoral. Nos emplazamos, e hai que emplazar os responsables destas compañías, a que haxa debates públicos neste tempo electoral, cando menos entre as forzas políticas que temos representación parlamentar. Inaceptável, inaceptável que nin siquiera haxa debates que poidan, cando menos, en fin, permitir que unha parte da opinión pública poida xuzgar despois a quen dá a súa confianza. En fin, é inaceptable que se censure, ¿no?, o debate público. En ese sentido, nos volveremos a insistir tamén no marco do Congreso dos Diputados en que é necesario a reforma da lei para que os debates electorais dunha vez por todas sexan obrigatorios. Obrigatorios, cando menos nos medios de comunicación públicos, non? Porque esta cuestión non se pode saldar, como se pretende saldar nesta campaña electoral, bueno, con un debate a dous de ámbito estatal, e a partir de aí todos os demais ficando excluídos, porque non é máis que exclusión. Bueno, bueno, creo que si se aceptan as emendas que presentou o Bloque Nacionalista Galego, estaríamos falando dunha garantía tanto do carácter público da televisión como dunha desgubernamentalización real e dunha democratización da mesma. Porén, eu non vexo unha actitude por parte do PP e do PSOE que vaya na dirección, bueno, pois de facer unha emenda totalidade ao texto que les pactaron, que creo que vai na dirección contraria. É dicir, o texto pactado polo Partido Popular e polo Partido Socialista incrementa o control político da CRTVG, non democratiza o seu funcionamento e claramente facilita futuros procesos privatizadores da televisión galega e da radio galega.